imos facer máis actividades con Ardora. Faríamos doble clic para que se instalara, cubriríamos os datos, como sempre, da carpeta onde imos agardar as actividades, que ten que ser a mesma que conteña os arquivos de son e tamén que conteña os arquivos de imaxe. Ábresenos xa esta pantalla e imos a arquivo nova actividade, nova actividade, actividades de gráfico, en actividades de gráfico, panel gráfico. Esta actividade consiste en poñer unha imaxe, en esa imaxe sinalar uns puntos para unir as palabras co punto que se indica. O primeiro é escoller o gráfico, neste caso da carpeta que xa tenemos todas as imaxes postas, e eu concretamente escollemos esta. Vale? Agora hai que facer doble clic nos puntos da imaxe que queremos que se asocien con unha palabra. Por exemplo, aquí escribimos a palabra, damoslle a OK se estamos conformes no verde e se non estivermos conformes a cruz vermella. E aquí bola, o mesmo que sempre, é todo rutina. Aquí, pois, boneco de neve. Aquí sí que nos está permitido empregar mayúsculas, minúsculas, tildes. Onde non se pode é cando guardamos os arquivos, porque despois vai haber navegadores que non nos interpreten. Aquí podemos o mesmo, bueno, poderíamos poñer cantas quixéramos. Bueno, aquí tamén, mesmo árbore, nadar. Agora que xa temos todas as palabras postas, aparecennos aquí na relación, estes puntos aquí son os eixes de coordenadas aos que se corresponde. Agora, nesta parte inferior, podemos seleccionar como vai aparecer o exercicio. Pode ser que se me iluminen un puntiño estes puntiños, que se me iluminen, entón teño que seleccionar do grupo que hai aquí a palabra que correspondería, co que solamente necesitarían ler. Tamén podo facer que teñan que escribir a palabra riba do punto ou escribir a palabra indicando que se una con unha flecha. Entón xa sería para nenos un pouquiño máis grandes que saiban escribir a palabra ou que as palabras postas no encerado e que asociasen. Ben, as cores dos puntos, en principio, eu deixo sempre estas, pero poderían variarse aquí se non nos gusta. Eso quere dicir que cando este parpadeando, pestanexando, aparece en cor amarelo e cando non está en cor azul. A puntuación tamén, pero claro, isto sempre é optativo. Simplemente agora imos a opcións de execución, onde podíamos, como sempre, limitar por tempo. Se queremos limitar, poñeríamos aí o tic. De todos modos, o tempo máximo este, polo que se son actividades para nenos pequenos, eu deixo sempre sin limitar o tempo. Pódese pedir que cando se acabe o exercicio pare, para que pódese lle dar para volver a empezar ou pódese lle dar para amosar a solución. Eso a escoller. Amosar o número de intentos pode estar ben, porque así podes ver cantos fallos houbo. A mensaxe de felicitación, pois en este caso, por exemplo, poñemos a tinaches. Bueno, puxen esta porque hai un arquivo de son grabado. Aquí, os arquivos, por exemplo, estes están guardados polos propios nenos, empregando o programa de Audacity, que é moi sinxelo e levano moi ben. Como non lle puxemos límite de tempo, aquí non sería necesario poñerse ningún mensaxe, porque ao non poñer límite de tempo non se vai ver. O número de intentos, como tampouco o sinalamos, tamén é excusado poñelo. Mensaxe de erro, si que podemos poñelo. Por exemplo, fallaches. E aquí metemoslle o arquivo. Se vos fixades, os arquivos sempre son en formato WAV ou non, os MP3 non vale. Seguimos, agora sería a páxina web. Aquí o tipo de letra, como sempre lle poñamos 16, pois seguimos poñéndolle para que leven todas as actividades a mesma estrutura. Bueno, e aquí poñémoslle negriña, entonces
pois aquí selecciona, por exemplo, a palabra que corresponde. Isto tamén, claro, libre como sempre. Título da venta, pois isto eu poñería panel gráfico, porque así xa me di de que tipo de actividade é. Isto é por gustos, o da liña por riba e a liña por baixo, como as outras lle puxemos, pois seguimos. En autoría, pois o mesmo, cada un de vos pon o seu nome e xa está. Aquí o tamaño da actividade está grande, podémola reducir, pero bueno, mentras que non se sabe, deixase o que aparece, compróbase se o resultado é o que se pretendía e se non podese baixar ou aumentar. Entón, imos ver como quedaría. Se hai algunha venta aberta do explorador, vai nos avisar que se pecha e se non hai, pois non sae esa mensaxe. Aí xa aparece o título, vemos que está aquí pestanexando. Pois aí estar pestanexando e aquí teríamos que buscar onde é o boneco de neve. Aí pois sería a bola, a medida que se van seleccionando xa van desaparecendo. Entón, se non marcan a correcta, aparece que se fixo un intento en vez de 0 intentos. Entón, collemos, damos agora. Bueno, isto non vos sae, que é do antivirus. Aí sería Neno Xesús, agasallo, bien, Papá Noel. Se a mensaxe non queremos que saíra así, poderíamos cambiar a cor do botón en vez de azul outra, o tipo de letra, eso xa varía. Se me parece ben como quedou, mirade, aquí por exemplo, que pasa? Que a autoría nunha pantalla pequena non se vai ver. E vemos que aquí teño moito espacio en blanco. Entón, podía modificar simplemente con ir á páxina web, aquí temos as cantidades, pois collo e reduzo a, eu que sei, a 750, vale? E baixolle tamén aquí un pouco que chega de sobra. Más que nada, para que vexades o efecto. Despois, a medida que vades facendo actividades, xa vos percatades das cantidades por rutina. Probamos a ver como queda así a actividade. E agora ainda nos queda aquí moito espazo en branco. Se eu o que teño aquí é unha imaxe máis grande, pois non o podería facer, pero como esta é pequeniña, pois ainda podería retocala máis. Collería e baixaría aquí, por exemplo, a 600 e aquí. Podes escribir directamente, máis rápido, pero bueno, volvemos a mirar. Agora xa aparece o título, aparece a autoría, queda aquí menos espacio, estéticamente queda máis bonito. Se esta mesma actividade a fixéramos para os ultraportátiles, para os pequeniños eses, pois canto máis pequena é a pantalla, tamén temos que poñer o tamaño da actividade como máis adaptada. Entón, ainda poderíamos reducir un pouquiño máis para que se axustara máis. Pero, bueno, en principio, vale así. Como nos vale como quedou a actividade, entón, agora o que hai que facer é proceder a publicala. Imos a publicala e poñémoslle un nome. Eu poñolle, por exemplo, panel gráfico. Para recordar o tipo de actividade máis que nada. Se hai moitas xuntas, que tampouco pasaría nada se creamos outra carpeta para cada un dos que hai. Bueno, aí xa me di que se criaron os arquivos da actividade e que lembranos que o fagamos sempre na mesma carpeta. Con isto xa quedaría a actividade feita. Iríamos a facer outro tipo de actividade, arquivo, nova actividade, e como destas xa fixemos varias, pois, por exemplo, agora imos a xogo de palabras, unha sopa de letras. Esta actividade avísanos que non foi gravada, por se acaso, damoslle así que grave.
Entón, aquí, esta actividade consiste simplemente en ir poñendo aquí palabras e metendo as definicións das mesmas. Entón, faríamos doble clic e apareceme aquí, poñeré aquí unha palabra. Podo meter unha definición ou podo meterlle unha imaxe. Eu, por exemplo, neste caso, vou meter imaxes e poñería, por exemplo, pandeireta e collería busco aquí a imaxe, como sempre, eu poño vista en miniaturas porque me gusta máis, pero xa digo, eso é totalmente opcional. Entonces, aquí teño pandeireta. Bueno, pois aí había unha noz ao lado, aproveitamos para coller cousas que teñan que ver co Nadal. Entonces, pois poñemos aí o da noz de era. Ben por orden alfabético, sempre. Despois, zambomba. Aquí, como me confundín, collería e daríalle esta man para borrala e tería que repetir o proceso. Doulle onde aparece esta figuriña e selecciono porque confundíme e veñen dúas cousas xuntas e non é esa que quero. Entón, volvería a seleccionar. Aí xa vexo, pumba, zambomba, doble clic. E así, cantas palabras quixera meter. Na vista en miniatura, escollas que teñan que ver con Nadal, cousas que teñan que ver con Nadal, non sei. Bueno, pois, por exemplo, mazapán. Pois doulle aí e poño mazapán. Ou por outra máis, vistas miniatura, que aquí porque hai de distintas cousas para facer probas, pero non sería necesario ter todo isto aquí remexido e colleríamos as que xa coas que íbamos a traballar aquí polvorón. Bueno, aí chegan de sobra para ver o efecto. Vale. Se non estiveramos contentos coa totalidade, eliminaríamos unha cruz vermella. Se quixéramos meter un arquivo de son, tamén o poderíamos facer premendo aquí e metendo aquí o que houbera. Neste caso non teño ningún arquivo posto para esa actividade, co que non poño nada. E se non teño imaxe, ou se en vez de imaxe o fago para nenos do outro ciclo, pois poño aí a definición da palabra en vez de poñer a imaxe. E despois, se estou de acordo, premo en aceptar no tic verde. A palabra non pode conter tildes nin espazos en branco. Vale, damos ok. Aquí vemos, porque está na sopa de letras, evidentemente. Foi despiste, non? A rutina. Entonces, como xa me avisa dos erros que cometo, está dado. Aquí vemos que temos as imaxes que nos van sair dese tamaño e a puntuación, se cada unha das que vai ben poñemos un punto, eso pois collemos sempre para arriba o que queiramos, ou para baixo, claro. O tamaño da sopa aquí pon 10 por 10, imos mirar se nos queda ben, se nos quedara moi achicada, poñemoslle, aumentamoslle o número de cuadrículas. Aquí con lista de palabras a buscar, con definicións de palabras a buscar, sen ningunha axuda. Entón, eu sen ningunha axuda nunca a fixe. Non lle vexo así moita utilidade. Normalmente, se son para nenos do terceiro ciclo, ou mesmo do segundo, eu poño con definicións de palabras a buscar, non poño imaxe. Se son para nenos máis pequenos, pois iría con imaxe, se poño aí con lista de palabras a buscar, ou me aparece a palabra ou me aparece a imaxe, se non teño outra cousa. Agora, estou de acordo con eso, vou a opcións de execución, o do tempo é o de sempre, se queremos limitámoslo, se non, non. Neste caso non o metemos. Damoslle o botón comezar, non é necesario tampouco, podemos poñelo sin activar. A mensaxe de felicitación, pois, se está ben feito, pois poñemoslle ben feito. O que pode ser calquera. Ou tamén incluso se podería deixar sin meter nada. Aquí tamén metemos un arquivo de son, ben feito. Límite de tempo, como non lle metimos, non lle meto ningunha mensaxe. Imos agora, bueno, aquí, como sempre, esta é a mensaxe, aparece sempre así, por defecto,
A min non me disgusta, se alguén lle quere cambiar, perfecto. Páxina web, isto, como en todas fixemos igual, marcamos 16, marcamos negriña, porque haxa unha continuidade, non? E aquí, pois, selecciona as palabras na sopa de letras, non? Aquí o título da ventá, pois poñemos sopa, ou calquer cousa que nos valga para identificala. As liñas xa digo que é por estética, a autoría tamén, se non se quere poñer, podería quedar en branco, funcionaría igual, evidentemente. E despois o descorma, que xa non dixen antes, é porque é sempre igual para todas as actividades. Se queremos empaquetalas para despois leválas a Moodle, faríamolo aí, pero bueno, nós ao final imos facer un paquete de actividades para que enlacen unhas con outras, con todas as que fixemos. E agora, como sempre, probamos a ver se nos gusta como quedou. Aquí se vedes o tamaño da actividade xa é máis pequena. E aí temos. Se picades sobre ela, por se acaso hai nenos que non saben ler, pois xa se ve a imaxe. Entonces aparece a palabra pandeireta. Poderíamos facer que non aparecera a palabra pandeireta e solamente a imaxe. Vale? Entonces, para buscala, o que hai que facer é que unha vez que atopan a palabra, arrastren sin soltar o botón esquerdo do rato. E despois, unha vez que se seleccionou a palabra, vedes que cambia de negro para a cor azul. Queda máis sinalar. Aí que non sei o que me piden, pois vexo a noz e despois xa poden ir buscando seguindo as palabras, as letras, sinda que non souberan escribir, porque prácticamente é asociar imaxe, pois se non saben escribir, asocian a letra e nada máis. Entón aí temos o de noz, bueno, e así irían facendo con todas. Zambomba, pois xa está. Onde está a zambomba? Zambomba. Empeza aquí e teño que arrastrala ata baixo. E así con todas. Como estou conforme en como me queda, bueno, a mensaxe final imos seguir para que nos salga a mensaxe final. Mira, non saben como é, pois mira aí e sale mazapán, pois ala. Aí non marquei ben, non soltei onde era e non queda sinalada. Se solto ben, xa desaparece do outro lado. E agora a única que me queda é polvorón, que miraría tamén a imaxe, se quero facela, e teño aquí polvorón. Cando remata, sai a mensaxe. Gustoume como quedou, váleme, pois pecho aí e doulle a gravar, que sempre é neste segundo, gravar como, e aquí poñolle sopa e doulle a guardar. Na publicación da actividade fago exactamente igual, poñolle sopa para que me quede o mesmo arquivo e doulle a guardar. Avísame dos arquivos e avísame que garde sempre na mesma carpeta. E agora, pois, xa esta actividade estaría feita, poderíamos pasar a outra actividade.